Vigo está dende primeira hora incomunicada por tren a causa do temporal. Non circulan nin os do eixe atlántico que conectan con Santiago, nin os que enlazan con Ourense ou Tui. Andrea. Sí, efectivamente, unha situación que deixou milleiros de viaxeiros en terra e sen medio para desplazarse, xa que Renfe non habilitou medios de transporte alternativos. Houbo desconcertos, sobre todo a primeira hora desta mañá, entre os que non contaban con ese corte e buscaban a maneira de desplazarse ata os seus postos de traballo ou estudos. Renfe confirmou que todos os afectados poderían cambiar ou devolver os seus billetes de xeito gratuito e que esta decisión responde ao risco de inundación e desprendementos na vía a consecuencias do temporal. Polo de agora, o Adif non rexistrou ningunha incidencia na rede viaria de Vigo e aínda non hai previsión de cando se recupera a normalidade. O desconcerto invadiu os viaxeiros que chegaban a primeira hora á estación de Vigo. Es que no me llegó ningún aviso de que había paro. Acabo de llegar a la estación, iba a coger el tren y acabo de ver la situación, entonces no tengo ni idea de cómo hacer, porque trabajo en Coruña, o sea que no tengo ni idea de cómo voy a ir a trabajar ahora mismo. Qué mal. Bueno, pues no sé, voy a coger un autobús o lo que sea. Renfe suspendeu todos os trens que saían ou chegaban á cidade polo risco de inundacións e desprendementos nas vías. El servicio del tren está cancelado por el tema de la meteorología, del clima y tal, la tormenta, y nos han hecho comprar un tiquete de autobús. Desta vez Renfe non facilitou alternativas de transporte por estrada, só a opción de cambiar ou anular os billetes. Tampouco nos deron alternativa, está todo moi colapsado, as vías están inundadas, tampouco deron buses. O caso é que moitos quedaron en terra, tamén traballadores e estudantes que viaxan cada día no tren. Nos íamos ir a Santiago por unha olimpiada filosófica, pero canceláronse todas as vías de aquí a Santiago. Pois nada, quedamos aquí varados en Vigo. Unha situación que tamén afectou os viaxeiros que saían doutras estacións cara a Vigo. Non todos recibiran o aviso. Coller un tren de Coruña ata aquí ata Santiago e agora un bus de Santiago a Vilagarcía. Eu ia cara a Pontevedra e nada, non sei que vou facer, igual coller un bus se hai. A ver se hai sorte, porque tampouco poñen alternativa. Mais de 2 millóns de viaxeiros pasaron o ano pasado polas estacións viguesas. Son case 6.000 o día.